O encontro Arquitectura, Construción e Pizarra en Valdeorras, un diálogo cara ao futuro de Ourense, reuniu expertos do sector mineiro e da construción para debater o papel da lousa no desenvolvemento sostible e económico da provincia. Decía que esta jornada para nosotros tiene mucho mérito y pensamos que debe contribuir a que la pizarra sea cada vez más un símbolo identitario de Valdeorras, de las zonas productoras de Ourense y de Galicia. Con esta jornada también pretendemos lograr un mayor acercamiento entre las gentes de la capital y de la comarca de Valdeorras. Estamos hablando de materias primas críticas, de esa ley de materias primas críticas que acaba de aprobar Europa y que, bueno, pues estamos viendo continuamente en los medios de comunicación. Pero ese tren que no debemos perder y esa oportunidad para Ourense tampoco debe hacernos olvidar el peso específico que tiene la pizarra de Valdeorras. A xornada tamén serviu para abordar as oportunidades que ofrece o uso da lousa en arquitectura contemporánea, así como retos que afronta o sector en materia de innovación, sustentabilidade e valorización do produto galego. O delegado territorial da Xunta quixo destacar as características desta comarca e do seu produto estrela. Porque se hai un sector que exemplifica a unión entre territorio, economía, identidade e sostibilidade, ese é a pizarra de Valdeorras, un material que non só ten valor comercial, senón tamén social, cultural e ambiental. Eladio Santos resaltou que o sector da lousa é estratéxico para o Goberno de España, tal e como se desprende do Plan de Acción das Materias Primas Minerais 2025-2029. Neste sentido, agora mesmo está arriba da mesa un borrador do Plan de Acción de Materias Primas Minerais, que é un Plan 25-29, que ten o Ministerio de Transición Ecolóxica arriba da mesa e en audiencia pública en diálogo por suposto, con administracións autonómicas, con empresarios, con asociacións ecologistas, con representantes sindicais, e que se está debatindo e enriquecendo. De eso se trata para levar adiante un plan que é aos primeiros 5 anos dunha estrategia global de 3 planes quinquenais. Pechou a inauguración o presidente da Deputación de Ourense. Estamos falando sempre de que a lousa se exporta. Hombre, pois estaría moi ben que a lousa se consumira cada vez máis no propio terreno e cada vez máis no noso propio país. Por eso creo e considero que é moi oportuna estas xornadas, porque estamos falando directamente eso, entre os que elaboran, entre os que saben cales son as características do produto, o que pode dar ese produto e aqueles que poden tomar decisións á hora de empregala nas construccións nas súas diferentes variantes. Houbo 3 ponencias e unha mesa redonda para falar de novas construcións, arquitectura negra ou estratexias de implementación para o uso dos materiais e sistemas construtivos con pizarra en BIM.